Comentar, se me permites, que éramos regalamos o silencio en memoria de Javier. Nas circunstancias na que se produciu, pois, estás a acordo? Sí. Transportemos. Ben, pois, moi bo día a todos. Damos apertura a esta sesión ordinaria a segunda do ano do Pleno do Concello de San Amaro. Agradecer o sexto pois, que a Corporación tuvo conmigo ahora neste momento. Todas as mostras de cariño recibidas dende o presidente de Meina. Punto número 1 da orden do día, aprobación da acta da sesión anterior. Si podo falar pero solamente son 3 ou 4 cuestións menores, non? Na acta o que vexo é que non está asinada, non? Despois tamén en robos ou preguntas tampouco figura quen fai esas robos nin esas preguntas, non? Entón, e despois hai outra cousa na acta que xo levo pedindo, por lo menos insiste os últimos 2 plenos, que era a votación do mismo punto 2 veces que incumbintes ou que incumbintes pode ter o votar o mesmo punto 2 veces, non? E falo da adhesión ao consorcio de San Amaro, e tanto as 2 persoas que xa pasaron por esta secretaría dixeron que si iba a haber a documentación, pero de momento non temos ninguna resposta o dado, nin figura tampouco, porque se fixe esa pregunta no anterior pleno. Entón, claro, é unha cousa que se non fa un pequeno relato, podría aquí, pero bueno, trouxose nun pleno extraordinario no ano 26, en febreiro concretamente, que a orden do día era a incorporación ao Concello de San Amaro ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Pero ese mismo punto tamén foi aprobado por unanimidade no pleno do 30 de setembro do ano 2024. E despois hai, que nos facilitou o señor alcalde, o convenio firmado, que teño aquí, que está firmado por a 15 de 10 do 24. Entón, claro, si está aprobado, está asignado e está vigente, cal é o motivo de apruebo? Parece a miña pregunta que se fixen en 2 ocasións. Eu creo que esa pregunta contestei en pleno, como no último pleno de entreguei o convenio, o Concello de San Amaro xa estaba adherido ao convenio do Servicio Galego Convenio de Benestar, do Servicio Galego de Benestar. Esa dixen que igual a relación do segundo pleno non é a máis exacta, porque o que queríamos traer no segundo pleno era a aprobación por parte do plenario de que o Concello de San Amaro se acolla o programa Xantar na Casa. Eso foi o que eu expliquei en pleno, o que expliquei ao anterior secretario. O tema de que a acta non este firmado. Chamamos o señor secretario e dixo que non firmaba as actas antes de traer ao pleno. O chamamos e... Unha vez que se aprobe a acta, se aproba, pois o interventor así. El dixo... Eu comenteillo e dixo que o que non a firmaba e o de robos e preguntas eu pasareillo sin máis. Non, e a parte pon, se colles o robos e preguntas non sabe que concelleiro pode facer. Eu pasareillo, vale. Non é por nada, pero sin máis. Sin máis. Vale. E despois, o que acabo de comentar o señor alcalde, o consorcio é moi fácil de comprobar, tanto na página web do consorcio como no convenio que nos pasou, que o Concello xa lle dio a protestar para poder abrir a calquer tipo de programa ou de actividade co consorcio presente, neste caso, se San
xantar na casa, usted xa o podía facer sin ver o pleno, se o que era pleno é o xantar, pero non é volver a votar o mismo convenio do Robles. Xa digo que a plena intención deste equipo do goberno, pero tamén deste interventor, era traer a aprobación do Concello de San Amaro se adhiera ao programa Xantar na Casa. Non temos robos e preguntas. E a acta votase por todos favorable, a abstención ou en contra? Non vou votar a favor porque quero que perdón. vou dar ese voto de confianza. Perdón. Porque usted me acaba de... Vale, gracias. Vale, na actividade de control, o punto número 2, son dar conta ao pleno dos decretos. Os decretos foron enviados, empaquetados, dende o decreto número 89 ata o 173 incluídos. E a última parte do pleno, probos e preguntas. Sí, vou facer referencia a vou poder vos facer preguntas nada máis referencia ao velorio de das Neves de Igrexoa porque levan xa comentado os propios veciños que hai queixas de que está saltando o automático, a corriente. Non, isto xa se leva posto en conocimiento do señor alcalde e de momento non hai nada, non hai solucións. De feito, ese local simplemente é un local que con velorio, casi esa se debía de ter un poquinho máis de sensibilidade, porque a hora que toque, e aquí, no foi o ano pasado, diríamos ter estas cousas sobretadas. Son momentos difíciles e, por lo tanto, que temos arreglado. Entonces, de feito, hubo unha difunta, unha veciña nosa, a semana pasada, e sin máis, saltando o automático seguido. Entonces, a cousa que nos trasladan é que hai falta de potencia. Bueno, non sei, a falta de potencia hai 4 bombillas e o sistema de frío, non ten máis, e sigue saltando. Entonces, as nosas preguntas van dirixidas aí. É certo que a potencia contratada resulta insuficiente, que lle vou saber. Si ten previsto o goberno municipal incrementar para que non haxa eses saltos de potencia e en que prazo pensar solucionar ese problema. En principio non... que pensamos, algunhas persoas que foron a revisar que non hai ningún problema de potencia porque a potencia sigue sendo a mesma. Neste último velorio que se celebrou a semana pasada, toparon un fallo no cor nas luces que había fora, que agora está en Marcos, e ao eliminar o alumbrado de fora, non volveu a saltar. Entonces, queremos que algo interno, que sí que fixemos tamén, eu xa solicitei un par de orzamentos para facer como se leva feito no local de San Ciprián de Las, como se leva feito no local da Comisión de Festa das Neves, en onde Eiras, para renovar a instalación eléctrica, tanto ese local como o Velero de San Amaro. A potencia non ten que afectar porque nunca se cambiou, nós non baixamos nunca a potencia, e, bueno, agardemos que a obra non creo que sexa moi cara, o antes posible vamos a reformar eléctricamente os dous locales. Vale. Despois tamén, outro punto que traía, como xa puxemos en conocimiento a través da aplicación da Conta Xeral, un escrito presentado o 15 de xulho do ano deste ano, do 26, revisamos a liquidación do exercicio 25 e non conseguimos identificar en que partido orzamentario se contabilizan os ingresos procedentes dos cursos municipais de gimnasia de mantemento e de pilates. Sabemos que estes cursos levan aparellada unha cota de inscripción de entre 5 e 15 euros por participante, tal como se pode ver incluso nos cartéis que están aquí, feitos por vostedes e divulgados desde o Concello. E adoita que hoxe hai unha serie de xente bastante numerosa inscrita para ter este tipo de cursillos. Por iso queremos coñecer se existe alguna ordenanza fiscal ou algún precio público aprobado que regule estes ingresos. En o escrito, a contestación no escrito está lista, só faltaba un pequeno detalle que se revisou hoxe, e mañá ten a contestación por escrito. Vale, entón xa iba a seguinte pregunta que nos indiquen que partida do balance está contemplada, supoño que no escrito xa se contemplará. Contestación mañá, Vale. creo que hoxe. Pois por a miña parte non teño nada máis. Non hai unhas cousas. Non. Non. 15:40. Isto ten. Pues bueno, gracias a todos.
todos, levantamos a sesión. Vale.